Galicia fai 2 anos decidiu cambiar. Dixo que non quería gobernos caros. Dixo que non quería gobernos divididos porque dividían a sociedade. Dixo que non querían máis gobernos que aqueles gobernos que centraran realmente os problemas da xente. Dixo que non podían impoñerse as ideoloxías minoritarias á inmensa maioría do povo. Dixo Galicia moitas cousas e antes que ninguén. Galicia se deu conta que se seguíamos cunha política económica socialista saldríamos da crise por detrás do resto das comunidades autónomas. E por eso, queridos amigos, Galicia dixo que había razóns para cambiar e cambiou. Galicia dixo que non quería malgasto e votou a austeridade. Galicia dixo que non quería división e votou a cooperación entre todos para sair do burato económico no que nos meteron. Galicia dixo que non quería bipartito e votamos coalición, coalición co povo, coalición cos votos que salen das urnas. E hoxe, queridos amigos, hoxe temos máis razóns que nunca para volver a cambiar. Hoxe temos moitísimas razóns, tantas como 315 gobernos municipais. Tantas razóns como as razóns de cada un dos parados, de cada un dos pensionistas, de cada un dos empregados públicos, de cada unha das familias que o están pasando mal. Galicia, queridos amigos, dixo que quería cambiar e agora non vai a desaproveitar a oportunidade de seguir cambiando. De seguir cambiando e por eso vamos a votar. Vamos a votar como fixemos fai 2 anos. Vamos a votar para cambiar o goberno das cidades. Vamos a votar para tamén cambiar o goberno de España. Vamos a votar para sair da crise económica. Vamos a votar, queridos amigos, porque estas eleccións son decisivas e non as podemos deixar. Non podemos deixar pasar a oportunidade que temos para iniciar un novo camiño. O camiño da recuperación económica. Por eso... Here you go.